Recordo un día nunha praza, estábamos no verão, chegou un mimo por ali que ninguén coñecía, quitou unha tiza, quitou unha raya no suelo e púxose a facer equilibrio sobre a raya. Cando chegou un dos espectadores, invitou-no a participar, pintou outra raya, invitou ao espectador a que fixera o mesmo que ele, a facer equilibrio por a raya. Ao cabo de 15 minutos, a praza, os que estábamos ali mirando o poeres e cosas, estábamos facendo o pago por encima das rayas, todo facendo equilibrio por as rayas de tiza. É dicir, pasamos de consumidores e espectadores a activos na cidade donde un día condenamos os músicos na rúa e ao día seguinte os contratamos para facer servicios para o Concello. E iso é, por exemplo, a miña experiencia de pintores de grafitis que fai uns anos eran perseguidos por a policía local como auténticos vándalos e hoxe se contratan polo Concello como artistas. Decíamos precisamente unha norma de convivencia entre artistas, veciños, comerciantes, unha norma de convivencia.